Entón, o termo adecuado para referirnos a ela podría ser aporía. Somerxámonos nunha potencial busca de eventos coadxuvantes dunha hipotética construcción continental. Un dos elementos artelladores foi, sen dúbida alguna, a relixión cristián. Baixo as súas costuras, si cabe pensar nunha auténtica e primeira unificación de Europa. Folla de ruta dunha igrexa que gobernaba na cidade de Deus, pero tamén na cidade de Babilonia. A relixión unificou territorios enfrontados politicamente, pero uncidos ao xugo dun só Deus. E a reforma e contrarreforma non son senón movementos que completan esa unificación á espera en cernes dun poder económico emerxente, un poder que invitaría as oligarquías a non contentarse cos territorios ao seu alcance, a non conformarse coa propiedade das terras, senón apropiarse incluso do traballo dos seus fieis servos. En Europa, a vinculación económica e relixiosa bendicirán na súa pila bautismal o capitalismo e o imperialismo colonialista, as futuras xoias da coroa. Pero sobre este hipotético chan ergueuse unha linguaxe común de idas e voltas, unha linguaxe da que sí estamos orgullosos e da que non nos deberíamos desprender nin na escola presente nin nos futuros plans de educación. Acaso a filosofía, as artes, a música, a ciencia non foron os produtos máis deslumbrantes construídos ao longo de 25 séculos, traballo denodado de moitas xeracións de homes e mulleres afanados coa pluma, cincel ou brocha multicolor das diferentes nacións espalladas pola xeografía europea? Que escasos momentos de luz se observan no pálido horizonte do noso pasado? En Grecia, onde aos homes alleos á educación das súas cidades chamábanos bárbaros, aparece a preocupación pola arte, a virtude. Primeiro con sesgos aristocráticos e guerreiros, pero vinculada máis adiante cos valores propios da ética, o ben e a beleza. Chegará o momento de reflexionar sobre a xustiza, un tema maior neses albores da cultura europea. E deste xeito a ética maridaba coa política nun anel único para a man humana. Pero a luz esvaécese con moita facilidade e tardamos tantos séculos en volver a darlle vida. Quizás teña moito que ver co concepto de polis, coa disposición natural de acender as luces da sensatez e da valentía. O Renacemento reencóntrase coa maravillosa produción do pensamento clásico e grazas a eles ousan pensar desde a autonomía do saber humano. Xa non necesitan deuses que apadriñen e fiscalicen o seu presente, vía aberta á razón e aos seus perigos. Mais os pensadores xa albergaban as súas utopías, as súas illas de sediciosa igualdade, reivindicando ante o mesmo rostro do trono bicéfalo, relixión e imperio económico, a xustiza do ben público, denunciando sen desmaio a ponzoña dos intereses privados. Bos tempos para as artes e a ciencia ou a filosofía nos seguintes séculos, aínda que o manto da negrura xamais abandona aos traballadores sen posible acceso ás cátedras dos privilexiados. Pero chegará un tempo no que o pobo non poida máis e, seguindo a estela da Ilustración, arríncalle a historia un clamor que endexamais deberíamos esquecer. Sucedeu en París e, transcurridos 2 séculos, parece que arrinconamos o seu transgresor significado. Son termos revolucionarios e non debemos permitir aos servos do capital facer deles o prostíbulo dunha publicidade ordinaria. Son radicais, universais, e non renderemos a fraternidade ante a desculpa mendaz e ruín da seguridade e o seu oculto negocio. E despois que? Por unha banda máis burguesía e máis desigualdade, pero tamén é un tempo preclaro onde, tras un longo percorrido polos vericuetos do suxeito, a razón especulativa atópase nese espello de realidade coa súa desconcertante razón revolucionaria ante a praxe dun cambio factible e non pechado da historia xa non tan trillada con posibilidade real de cambiar o futuro. Para máis Inri, a cultura europea sofre o maior dos embates. Deus morre e con el todos os valores occidentais, sumindo nun nihilismo as xeracións vindeiras, nun deserto de lobos, nun mar de náuseas, nunha brétema de peste. Pero o pensamento non claudica e o fascismo tivo en fronte belixantes plumas, así como combatentes heroicos que sacrificaron as súas existencias para vencelo. Tamén o neocapitalismo tivo seus detractores e críticos e desde fai décadas advírtenos das novas fontes de poder,
das artimañas modernas, da tecnoloxía escravizadora, dos sonos perigosos da adocenada acción, e continúa quizás feble o sono frágil da razón no século XXI. En Galicia, os efectos do imperio provocáronos un estado de shock. A relixión e, sobre todo, a colonización, froito dun interese económico centralista, abondou para sumirnos nunha parálise difícil de contrarrestar. Un exemplo do acontecido podería ser a nosa situación actual, consecuencia de políticas executadas no centro estatal. Así podemos nos preguntar, como dixire Galicia a entrada do Estado en Europa? Vos mesmos coñecedes a resposta. Xa naqueles anos, algún dos xornais mellor vendidos do país vaticinaba que Galicia ia ser a rexión máis prexudicada polo ingreso na Unión Europea. Hoxe podemos observar, por unha banda, como no noso rural as explotacións agrogandeiras diminuíron de xeito alarmante. E pola outra, a nosa tradicional bandeira pesqueira sufriu o desguace da meirande flota. Cartos europeos para a aniquilación das nosas fontes de riqueza. Máis consecuencias desoladoras. Batemos un récord estatal na destrucción de emprego cunha triste estatística, números en alma, segundo as consellerías e ministerios. Personas en traballo en loita diaria por unha oportunidade que os borre desa listaxe funesta repleta de parados. Os xóvenes e non tan xóvenes emigran de novo na busca dun emprego. Sufrimos un retroceso demográfico e un acelerado avellantamento da nosa poboación. O empobrecemento contáxase ca epidemia a unha morea de xente con síntomas de padecer unha lacra engadida e allea, unha evitable pandemia chamada miseria, aínda que maquillada nos medios de comunicación por un eufemismo moi actual, a exclusión social. Como podemos permitir a lixereza coa que algún dos nosos políticos condenan a esa miseria a parte dos nosos veciños e concidadáns, apresados nunha crise que non provocaron e da que non son en absoluto culpables? Esos mesmos políticos afirman que a perda do benestar, as reformas laborais e a unilateralidade nas negociacións entre empresa e traballador constitúen a solución nestes tempos tan ingratos tamén para eles. Diz que en Italia unha ministra dun goberno tecnócrata imposto pola Troika chorou cando comunicou as medidas que ia soportar o pobo. Agora podedes entender algunhas das razóns que nos levaron a elixir a estampa de Castelao desta semana, a farsa democrática. Nela observamos as facianas serias, degustadas e impotentes dos cidadáns. Sobre os seus lombos erguese o banqueiro de turno, o endiablado oligarca que afirma comprender o sofrimento do pobo e crese coa autoridade ilexítima de representar o traballador. Clase baixa, cega, se pensa pertenecer a un escalafón medio, pois en tempos de crise, unas cantas reformas son suficientes para enviarnos ás catacumbas da pirámide produtora. Nas noites enfrontámonos ao remozado colonialismo, moi virulento, se o enfundamos na camisa de forza do capitalismo. Europa, como o resto do mundo, sofre unha crise de consecuencias semellantes ás do crack do 29 e ven a demostrar que o home é o único animal que tropeza 2 e 1000 veces na mesma pedra. Certo é que os condicionantes e as causas son máis complexas que a mera reducción dos sinistros acontecidos a unha soa data, mas pode resultar exemplar en aras a mirar con valentía os ollos dese vello inimigo que é para a humanidade a obscena acumulación de capital. Estados Unidos, burbulla inmobiliaria no 2006, crise das hipotecas subprime no 2007, crise mundial no 2008. Resulta que os xogos malabares das entidades financieras como Lehman Brothers ou os magos en ocultación, que yo pregunte no goberno conservador grego, Goldman Sachs, involucrados directamente na orixe desta grande crise, na actualidade resultan saneados os primeiros e canteira de tecnócratas usurpadores do poder democrático os segundos. Só 3 nomes. Lucas Papadimos, primer ministro de Grecia. Mario Monti, primeiro ministro de Italia. E Mario Draghi, director do Banco Central Europeo. Non está mal. A solución vai vir desde as mans que orixinaron a crise. O ano pasado dedicamos a Semana Mentira. Fai 2 a economía. E o anterior detivémonos na educación. É interesante observar como se desenvolven os acontecementos desde entón. Se, por exemplo, lemos o Decreto 229/2011, polo que se regula a atención á diversidade, atoparemos as conclusións dun Consello da Unión Europea no 2009
e entre os acordos sinálase un dos obxectivos a perseguir: incrementar a creatividade e a innovación, incluído o espírito empresarial, en todos os niveis da educación e da formación. Se tivésemos que estar orgullosos no eido educativo en esta Europa, sería pola defensa e interese da cultura, do humanismo, nas artes e nas ciencias, da filosofía, do pasmo xerado ante a beleza que toda a creación artística nos merece. A cultura europea é probablemente a única sinal honrosa da nosa identidade, pero é unha achega que o nepotismo do mercado non entende. Mesmo a educación, como podemos comprobar, encamíñase cara a unha saída profesional ditada polas corporacións, unha política común corroborada polo Plan Bolonia. Os graos universitarios semellantes a ESO, gratuitos ao principio para rentabilizalos nos últimos escalóns, grazas ás becas bancarias, conforman unha das pezas dun mundo feliz onde pais, nais e fillos viven hipotecados de por vida. Claro que deste xeito satisfacemos o espírito emprendedor, empresarial e competitivo demandado, xa non polos mercados, senón polos nosos políticos. Ou é o contrario. E se nos interesamos polos acordos europeos, que podemos dicir sobre ese pacto nacido da felonía, as verdadeiras constitucións e ao espírito da democracia, o pacto do euro? Só quero resaltar uns cantos puntos para o voso interese. A política acordada é unha política económica da competitividade, esencial, segundo din, para conservar os nosos modelos sociais. Claro que os gobernos deberán incluir certos compromisos, entre outros, reformas sometidas á supervisión e vixianza europea. E ese incremento da competitividade recaerá sobre as costas dos traballadores, axustando o seu nivel salarial e a súa situación laboral ás exixencias dos mercados. A sostibilidade das pensións, a atención sanitaria e as prestacións sociais gravarase exclusivamente sobre a clase traballadora. Pero os seus tributos non irán prioritariamente encamiñados ao sostemento destes servizos públicos. Antes deberán, en virtude do Pacto do Euro, destinarse a cubrir as débedas contraídas polos Estados coas entidades financeiras. Os bancos garántense así o cobro dos seus suculentos beneficios a costa da nosa saúde e o noso benestar. Estes acordos asinados polos xefes de Estado exixirán un compromiso vinculante e suficientemente duradeiro. E cito literalmente: compromiso, por exemplo, constitucional. Lembrades como en pleno verán os nosos políticos tan esforzados e traballadores eles modificaron a Constitución e coa axuda da pedagogía infantilizadora nos convenceron dos perigos dunha consulta popular? O Pacto do Euro ten data do 11 de marzo de 2011 e susténtase en dúas entidades tan democráticas e soberanas como o FMI e o BCE. Sen embargo, os Estados con gobernos elixidos, non todos, nas urnas, teñen que amoldarse ao suscrito privada e interesadamente ás costas do pobo sen posibilidade de loita ou referenda. Despois das multimillonarias inxeccións de cartos aos bancos, artífices, entre outros, da crise, e esperando o fluxo dos créditos obtidos ao 1%, resulta que os mercados xogan e gañan especulando coa débeda dos países, axudadas por esas axencias de cualificación tan obxectivas no seu traballo, que apenas podemos dubidar dos seus intereses, nesta loucura capitalista que nos aboca a unha regresión ao pasado máis rancio do século XIX. Consecuencias: perda do benestar, paro, miseria da inacción e pesimismo no que semellamos afundidos os europeos na actualidade. E se a cultura esvaécese desa construción europea, que cabe esperar da relixión e do poder do imperio, da economía capitalista, do colonialismo globalizado, do ben privado? Pois que están ben acomodados e ben orondos nesta época de crise e recortes sociais. Mais o cambio, nesta Europa medrosa, é posible. Islandia, a súa maneira, foi un exemplo de como recuperar a democracia asemblearia. Lembrade que os cidadáns negáronse a pagar a débeda contraída polos bancos e enviaron á cárcere aos culpables da situación, políticos e banqueiros incluídos. Quizás nos precisemos de outras medidas, pero contade coa ferramenta radical e interdisciplinaria da filosofía, un dos produtos xenuínos da bella Europa, esquecido nos últimos anos, e aínda constitúe unha poderosa arma de análise, coñecemento e crítica, quen sabe incluso de cambio, ante o modelo de mundo insostible e inxusto que non queremos.
Nestas 5 xornadas que comezan hoxe, invitámosvos a participar, reflexionar e debater sobre todas as temáticas que os nosos ponentes teñen a ben relatarnos e, desde logo, facemos nosas todas as vosas inquedanzas e preocupacións. Moitas grazas. Ben, a seguir ten a palabra dona Antonia Blanco Pesqueira, vicerreitora do campus de Pontevedra da Universidade de Vigo. Toma este. Moi ben. Aí está. Bos días a todos e a todas. Benvidos á cidade de Pontevedra. A mí me gustaría resaltar dúas cuestións moi cortiñas que son... A primeira é o traballo de Carlos Calviño, xunto con, dentro da aula Castelao, para que este acontecemento, con xa 29 anos, pudera darse, estar aquí. Foi un traballo de recaudación, de estar loitando polos cartos, precisamente por esta crisis que vamos e que vades a tratar aquí, esta Europa que nos levou a todo isto, non? A Universidade de Vigo tiña que estar aquí. Seguirá estando sempre que podamos e eu estou segura de que eso será, non? É así porque entendemos que o coñecemento crítico e, sobre todo, como ven é a filosofía da aula durante todos estes anos, tamén ten que estar en galego. É un privilexio que este coñecemento crítico en galego este na provincia de Pontevedra, que este aquí na nosa cidade, non? Tamén a outra segunda cuestión sería pedir o compromiso das institucións, tanto de Pontevedra como de Galicia, para que este acontecemento, como digo, de tantos anos, poida cumplir o seu 30 cumpleanos o ano que ven, non sin pasar traballo para os patrocinadores, para os organizadores, sino porque se sepa que é necesaria este tipo de actuacións e de xeneración de coñecemento propio en galego, non? Dar as gracias a todos no nome do reitor da Universidade de Vigo, Salustiano Mato, agradecerlles que estedes aquí e a invitación que nos facedes desde tanto os participantes como a organización da Semana de Filosofía. Nada máis. Moitas gracias. Ben, a seguir ten a palabra dona Gloria Rodríguez López, directora de Comunicación e Relacións Externas de Nova Caixa Galicia. Grazas. Alcalde de Pontevedra, vicerreitora do campus de Pontevedra, coordinador da Semana Galega de Filosofía, señoras e señores, moi bons días a todos. A interculturalidade, o multiculturalismo, o pluralismo nacional e cultural, o multilingüismo, a redistribución das rendas ou a irrupción da globalización económica e tecnolóxica son aspectos que nos últimos anos foron mudando as sociedades. Derivado disto, moitas veces as democracias fican na defensa das características nacionais e culturais das maiorías hexemónicas dos estados e dificilmente poden chegar a nacións minoritarias, a poboacións indígenas ou de inmigrantes. Os procesos democráticos teñen a obriga de reconsiderarse e de reaxustarse fronte a estes cambios para salvagardar e garantir o sistema de relacións horizontais para o que foron concibidas e así tamén os dereitos e igualdades que destas derivan. Teñen a obriga de asumir que sempre serán esas viaxes inacabadas. A Aula Castelao de Filosofía, un ano máis, volve a reflexionar sobre a actualidade neste 2012 e na súa edición número 29 faise eco da necesidade de crear un espazo no que repensar a democracia. Leva a debate o papel das democracias europeas fronte á crise económica e de valores. Fai unha reflexión plural alrededor do papel destas perante os cambios
socioeconómicos e culturais tamén que se están a producir en Europa. Consciente do valor da diversidade da aula de análise e da interpretación, a Aula Castelao trae a Pontevedra diferentes voces que veñen a estudar a democracia europea no novo contexto global e o papel de Galicia dentro dela. Así poderán escoitar a pensadores do mundo universitario e político como o belga Eric Toussaint, impulsor da asociación ATTAC, que valora dende hai anos un sistema de impostos para as transaccións financeiras. O presidente da Real Academia Galega, Xosé Luís Méndez Ferrín, ou o exreitor da Universidade Complutense, Carlos Berzosa, Ana Miranda, o sociólogo Fermín Bouza e o filósofo Antón Bahamonde tamén participarán nas charlas, entre as que se atopa un encontro con representantes do movimento 15M, unha mesa redonda co título de Malestar, Futuro e Acción. A lección de clausura deste ciclo de 15 conferencias en sesións de mañá, tarde e noite correrá a cargo de Francisco Louza, líder do Bloco de Esquerda portugués. Reflexión, debate, pluralismo, diversidade e democracia están garantidos nos encontros de filosofía que a Aula Castelao convoca. Filosofía e ensino, filosofía e xénero, filosofía e deporte, filosofía e lingua, filosofía e sustentabilidade, filosofía e religión ou filosofía e ecoloxía foron algúns dos temas que a Aula Castelao puxo en riba da mesa de debate. Sempre dende un punto de vista diverso e heteroxéneo, invitando a meditación, creando unha masa crítica sólida, capaz de xerar coñecemento. A Caixa Galega apoiou a iniciativa dende os seus primeiros momentos porque cree que é necesario traballar para unha sociedade galega informada, culta, moderna e, polo tanto, mellor. Moitas grazas a todos e, como diría Cunqueiro, 1000 primaveras máis para a Semana Galega de Filosofía. Bueno, bos días a todos e todos de novo, queridas amigas e amigos. Ben, eu non adoito a... Quero facer unha matización cariñosa ao coordinador da aula, co que comparto a totalidade do discurso que fixo nesta inauguración. Pero hai unha cuestión, matización, aclaración, porque eu sei que el non quería decir eso e además se refería a outra cousa. Ben dado polo meu empeño en diferenciar, cando falamos dos políticos, non meter a todos os políticos no mesmo saco. Os políticos son malísimos, non? Eu sei que ele non quería decir eso, que sabe perfectamente, pero que me sinto na obrigación de explicarlo. Hai políticos que traballamos tamén no BRAN, e hai políticos, afortunadamente, non só en Galicia, senón a nivel de Estado, que se opuxeron a esa modificación da Constitución en agosto pasado. Non chegaron aos 35, porque se foran 36, poderíamos exixir que houbera un referéndum para modificar a Constitución. Pero hubo algo menos de 36 ou de 35 que se opuxeron a esa modificación da Constitución que significaba ou significa darlle, bueno, de alguna maneira, dereito de pernada aos bancos, garantizar os ingresos dos bancos antes que os intereses de todos os cidadáns e, ademais, en fin, bueno, non ten explicación. E, afortunadamente, inda que sexamos poucos, algúns queremos que non nos metan no mismo saco. Quer dicir que hai políticos e políticos, e hai políticas e políticas distintas, non? E a política eu reivindicarei sempre como a única forma de gobernar a polis e, polo tanto, de intentar mellorar as cousas, non? Ben, dito isto, con todo o cariño do mundo, porque xa digo que comparto absolutamente e me resulta violento decilo, pero me parecía necesario explicarlo desde o meu punto de vista. Ben, eu quero darvos a benchegada, a benvida de novo ás sesións, a estas sesións de liberdade e reflexión crítica, lúcida e profunda que conforman esta Semana Galega de Filosofía. Un espléndido programa elaborado ao fío da actualidade a partir do que aproveitades para plantexarvos temas novos ou temas non tan novos sobre os que proxectar interrogantes, inquedanzas e perspectivas. E poucos asuntos de tanta vixencia como o que escollichedes este ano para esta edición da semana. Europa, especialmente neste intre
de medo e incertezas polas mensaxes que o poder proxecta sobre a cidadanía por mor da chamada crise económica. Europa é unha realidade física e histórica da que Galiza forma parte sustancial. O idioma, a paisaxe, as tradicións, a interrelación con outros povos, a ubicación atlántica, as esencias mesmas da nación son europeas no sentido máis profundo e ilustrado deste concepto. Pero o noso carácter periférico, no xeográfico e no económico, sitúanos a remolque de moitos fitos e impulsos que o conxunto de Europa foi experimentando ao longo do tempo. Somos un contrapunto pacífico á tradición imperial do continente. Resistimos como exemplo de forte personalidade cultural e territorial ante a homoxeneización e o aniquilamento cultural tan común noutras zonas da Europa e do mundo. Podemos decir con orgullo que Galiza conserva un certo contrapunto á inercia globalizadora en que vivimos, marcada polo mercantilismo e a produción industrial de mensaxes e materias. Existimos porque temos a nosa propia maneira de ser europeos e non estamos dispostos a ser asimilados por ninguén. Esta teórica enerxía cultural e identitaria propia da Galiza é capaz incluso de convivir co comportamento da maioría das élites dirixentes, entusiastas, colaboradoras da idea democrática, entusiastas colaboradores do sistema europeo de poderes alonxado da idea democrática entregado a unha vil interpretación da Europa como club de codiciosos mercaderes antes que como espacio social de convivencia. Son os que defenden esa especie de capitalismo feliz e regenerador, os que situaron a Europa na actual crise e profunda crise. Esas élites galegas e españolas entregáronse hai anos ao que podemos chamar espellismo europeísta, unha quimera que agocha a auténtica idea de Europa, a das grandes corporacións das finanzas, os servizos, os hidrocarburos, o comercio, a rapiña e as importacións, a do Banco Central Europeo, entidades en control democrático que constituye o auténtico goberno europeo. Hoxe vivimos no paraíso da economía liberal, a economía da explotación intensiva do traballo das persoas, a que non se molesta en controlar o comercio a gran escala e os excesos do consumismo. Vivimos nunha Europa sen control democrático da circulación de capitais, sen control público da política económica, nunha Europa que renunciou xa hai anos á converxencia social e territorial. Unha Europa neoliberal que entregou toda a nosa forza cidadá aos grandes grupos económicos e financeiros, nunha Europa allea aos comportamentos democráticos máis básicos en relación á calidade de vida das persoas. Porén, somos bastantes os galegos e galegas que levamos anos dicindo que outra Europa é posible, alternativa a esta outra que foron construindo a súa medida os especuladores das finanzas e as grandes corporacións empresariais. Unha Europa que debería pensar máis nas persoas que nas empresas, que debería fundar a súa expresión nos desexos dos seus povos antes que reproducir a esencia dos decadentes estados imperiais. Unha Europa que defenda e incluso reforce a súa economía pública hoxe entregada ás avariciosas contas do capital privado. Moitos loitaríamos por unha irmandade europea que ofrecese ao mundo unha cooperación racional e de interés mutuo, rachando coa tradición militarista e colonial que sempre a acompañou. En definitiva, penso que hai outra idea de Europa sustentável e social que persiga o benestar dos seus habitantes antes que os beneficios dos seus balances de situación e respetuosa cos dereitos dos povos e as nacións en Estado. Supoño que de todo isto e de moitas cousas máis teredes tempo e tempo de falar estes días, na compaña e aproveitando a lucidez dos grandes especialistas que compoñen esta nova e brillante aposta da aula Castelao. Como cada ano, deséxovos o mellor durante a vosa estadía
nesta Pontevedra a que adoitamos referirnos como unha pequena cidade europea naquel sentido cosmopolita e autocentrado. Un modelo de cidade que cree en si mesma, na súa propia potencia, que medra con dignidade, que ten un altísimo concepto da súa propia forza colectiva, que mira con esperanza o futuro, por moi negros que nos pinten os nubeiros, pois sabe que de fora nunca ha de vir, parafraseando a Castelao, remedio ou esperanza. Declaro, pois, amigas e amigos, inaugurada esta 29ª Semana Galega de Filosofía. Moitas grazas. Bueno.